Bueno, buenas tardes. Estamos a 13 de xunio de 2018. Este vídeo ten unha finalidade moi importante que logo explicarei. Estas son as parcelas a continuación do peche da nosa granxa, na que criamos ovella galega, cabra galega, cabalo de pura raza galega e vaca limiá. Todas elas razas galegas protegidas por estar en perigo de extinción. Bueno, este monte, porque ahora é un monte, ou unha selva, non sei moi ben o que é, no seu tempo foron míllaras e pastizais do outono. Pastizais que no pleno agosto traían as vacas, as xentes do pueblo, para hacer, pola humidade que hai, sempre había erva verde. Polo abandono volveuse unha auténtica selva. Estás aquí metido e parece que estás no Amazonas. Bueno, a nosa idea, aí ben vedes, isto é fora do peche, mismo pegado ao peche novo que fixemos, e isto é pegado ou dentro do peche feito con mallazo, con ferros, con cabillas clavadas, 240 metros lineais de cierre fixemos. Cerramos dúas parcelas de dous veciños que tiveron a ben cedérnolas, unha porque están pegadas xusto a onde está a granxa e é un risco por un caso de lume, e outro porque, bueno, me imagino que lles fará ilusión velo limpo e a nos fainos un gran servicio. E vamos a aproveitar isto para facer este vídeo para se en algún momento chega as autoridades competentes, conselleiros de medio rural, técnicos, para que vexan o que tarda un rebaño de 50 cabras e 50 ovellas, mas despois o que elas non den pisado ou comido meteremos os cabalos de pura raza galega. Quedamos estas imágenes para que vexades canto tardan en ter limpo 5.000 metros cuadrados de terreno. O sea, 13 de junio comenzaremos a partir do próximo luns lunes 18 de junio meteremos aquí o rebaño. Comenzaremos polas cabras e as ovellas para que vayan facendo oco, para que vayan comendo as silvas, as enredaderas, as cedras. E irei poñendo sucesivos vídeos para ver a evolución da limpeza cada 5 ou 6 días e así demostrarlle aos incompetentes que temos gobernándonos como se loita contra o lume. Ou mellor dito, como se loita para evitar o lume, porque o problema é loitar contra o lume, quere dicir que xa está o lume, e o interesante sería que o lume non chegara a estar.